Forza. De Juanpa, pode haber remate, chega tamén, e chega o primeiro tanto do partido, marca Brais Abelenda. Ilusión. A Sociedade Deportiva Compostela comeza a saborear os 3 puntos. Garra. Aí para unha segunda oportunidade. Chega o tanto de Juanpa que marca por partida doble. Loita. Responda porque xa está na área contraria o Compostela. Compromiso. Un triunfo de prestixio e importantísimo. Orgullo. Ollo, oportunidade, pode chegar ainda o balón e o segundo tanto do Compostela. Remata a xogada Miki Villar, sorprendendo a zaga do Deportivo da Coruña. Familia. Familia.